Gabriela Len tamén fixo referencia ao proxecto de acondicionamento da estrada ourense 540 no treito autonómico que vai de Celanova a fronteira portuguesa. Parque natural, quizás, dos máis urbanos que temos en Galicia que ten unha complicidade, con xugar eses intereses da defensa do medio natural e tamén dos usos que se poden prestar tamén nos, para os veciños, pero hai outro gran objetivo que é mellorar ese desplazamento cara, cara a Portugal. Non é unha vía autonómica, temos ese compromiso firme eh, importante a través de ese estudio previo no que se fueron incrementando as partidas por mos dos materiales e facendo tamén recollendo as, as eh, os requerimentos e as melloras que propoñan os, os eh, para facer eses doblamentos, eliminando curvas que facían os, os alcaldes, e, bueno, está ahora nunha fase avanzada de, de redacción de proxecto, eh, e eh, pendiente tamén da fase de exposición ao público para disponibilidade de terrenos. Ese, ese objetivo, seguir mellorando tamén, achegándonos cara a Portugal, e como temos feito en moitos encontros tamén con osos presidentes, cos presidentes de Cámara, veciños do lado de Portugal, pois pues tamén incidindo nesa mellora desa de consunta, porque non só este tramo, tamén requerimos tamén do goberno portugués a mellora no interior de, do Xerés, en este caso cara ao interior de Portugal.